Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño a grande satisfacción de poñer voz a unha magnífica poeta e escritora, Carmen Martínez Coello, que me honra compartir espazo no grupo cultural Nos, a xente do redor. E desde Madrid regálanos o poema Bosque de tímida luz no número 14 da nosa revista, especialmente adicada á nosa entrañable compañeira Charo Golmar. Bosque de tímida luz. A humidade do río transita polo bosque secular, custodio de deidades eternas que habitan na penumbra. Feixes de tímida luz esfiándose debuxan figuras arbóreas, atravesan bóvedas, columnas e capiteis de castiñeiros, carballos e sobreiras, mentras os deuses e seres do inframundo esbozan paraísos ou tebras entre a luz e a penumbra sacras. Nel moran historias, sonos e lendas, o pasado, o que apenas foi anhelo do que non puido ser. Xorden formas esvaecidas nas súas vereas, enredándose nas follas. Rumoréanme que perviven no son do río e nas fervenzas. Escoito no silencio a auga que empapa o musgo entre as pedras, recubrindo troncos, alimentando follas e sementes que prenden ao caer ao chan acubilladas no abrandado leito. Bosque sempiterno, custodio de poderes efémero, inabarcable e eterno do tempo, a maxia habita na túa néboa acuosa, atraesme, envólvesme, podo lerche sen palabras. Atafegada, pecho os ollos, percibo o rozamento das follas e os teus abrazos húmidos, arrolándome entre as ramas. Gracias, Carmen.